tal, saúdos? Ciervena colle a terceira regata da temporada na Liga CT, Liga Euskotren Femenina. A round, ata o momento, 2 vitorias en 2 regatas. Liga Euskolabel masculina, Orio unha vitoria, Urdaibai unha vitoria. Onte, a Bou Vizcaya de Urdaibai sorprendeu na crono de Bilbao. Orio mantense como líder, pero vemos que non é invencible. Terceira xornada en Ciervena, un campo peculiar, non se permite a entrada libre na liña de meta. Mañá de sol, hai algo de vento, a marea está baixando. Comezamos. Esta é a localidade de Ciervena, categoría femenina, Liga Euskotren. Líder, escoitamos primeiro Ares. No nos ayuda, entonces estamos deseando llegar aquí a Ciervena y poder dar nuestro nivel. El objetivo claro es mantenerse. Orain arte gustora egin dugunakin, eta atzo, agian uste genuen zerbait hobeto. Son declaracións previas desta mesma maña en Ciervena. Liga Euskotren, a Liga Euskotren na Liga Femenina, líder o agardado a Raúl Lagunac, a dominadora a temporada pasada, a gran dominadora a temporada pasada, esa tamén hai un par de tempadas, 2 regatas, 2 vitorias, 16 puntos ten na clasificación e logo aparece aí Orio e Tolosa Aldea a 4 e 5 puntos. Toni Montenegro, moi bo día. Hola, moi bons días. Na categoría femenina, o agardado é que a Ran Lagunac, un equipo que se reforzou con respecto á temporada pasada, sexa o gran dominador. Sí, máis ou menos era o esperado. Sí que se ve a evolución de Orio tamén co novo proxecto da man de Xavi Zabaleta. Tolosa Aldea mantense entre os 2 ou 3 primeiros postos nos últimos anos e, bueno, sorprende un pouquiño os malos resultados de Donostiarra. Sí que me sorprende un pouquiño, pero bueno, acaba de empezar a temporada tamén, hai que esperar un pouquiño a como evolucionan as próximas 2 ou 3 xornadas. De todos os hitos, Donostiarra é un equipo que ven hacia sí, baixo. cara baixo nos últimos anos. Sí, pero unha pretempada tamén rara porque moitas estiveron en banco móvil. Sí, pero bueno, despois tamén faz 2 ou 3 retoques, e eses 2 ou 3 retoques podenche cadrar ben ou podenche asentar ben dentro da traíña, ou poder facer 2 ou 3 retoques e non acabar de sacar o rendemento ótimo ao bote. O escenario Ciervena, dicía, campo de regatas peculiar. Vai ser a primeira proba da temporada na que veremos en quendas 4 embarcacións, pero, sen embargo, van a estar perfectamente aliñadas. É un campo peculiar, non é dun rectángulo de ángulos de 90 graus. Eso é, non é un campo rectangular total, sino que ten moitísimo sesgo e bueno, na mitad do campo de regatas, se miras indo a par cun equipo ou con outro, prácticamente se miras ao costado, prácticamente non ve a traíña que vai polo teu estribor, e a mellor a traíña que levas por babor, falo no primeiro longo, a mellor vela como que levas 5 ou 6 segundos e vas a par. Campo de regatas a máis onde se ve e aí hai un espigón, hai unha primeira parte protexida e despois a van máis cara a mar aberto. Sí, de unha vez que salen aquí dos espigóns, faltan, aí xa se ve, non? Donde están os 17 metros do medio, máis ou menos a partir de aí abres un pouquiño o campo de regatas, depende como este a marea, a corrente ven de Galicia hacia Francia ou ao revés. Entonces, sí que creo que a calle 4 na parte pegada ao espigón, a onda vai seguindo o que é o sentido do espigón, e entonces a ola vai un poquinho paralela ao que é o campo. A min gustame moito a calle 4. Entonces, a ver como se desenvolven os equipos. Hai unha ola marcada, moi rápida,
entonces, pues bueno, xa que levamos 2 cronos, a ver como se desenvolven agora. María está baixando, a baixamar a iso das 2:38 minutos. Curioso, porque moitas veces din os adestradores que non queren a 4. Sin embargo, neste campo de regatas sabimos dende a 4 moitas vitorias. Sí, xeralmente na 4 neste campo, pues, polo tema este da onda. Si marca un pouquiño a onda, vai todo seguindo o que é o espigón, entonces vas si colles unha onda no inicio do espigón, vas montando hasta a meta. Categoría feminina, onte unha das mellores novas foi, despois das dúbidas que deixou na primeira xornada, Tolos Aldea, que o ano pasado foi segunda clasificada, que tivo problemas esta tempada Tolos Aldea mesmo para adestrar, porque deixaban a Traíña en San Xoán, houve un problema entre clubs e tivo problemas, vamos, non lle permitiu San Xoán este ano deixar a Traíña nas súas instalacións, e onte boas regatas, xa foi segunda clasificada, xa está terceira na clasificación e moi preto de Orio. Sí, é un equipo peculiar, non? É un equipo que está nun pobo no interior da provincia de Guipúzcoa, entonces, pues bueno, sí que os batei, sí que lle dá para adestrar ben, pero a Traíña sempre suelen entrenar no río Oria, non? Más ou menos na ría de Orio. Pero bueno, os últimos anos estaban quedando nas instalacións de San Xoán. San Xoán agora é un rival, entonces, pues bueno, entendo que pode haber un pouquiño de recelo ou que sea para non mezclar un pouquiño os intereses. Esta é a clasificación da Liga, dominio de Arrán Lagunac, segundo clasificada Orio, terceira clasificada Tolos Aldea. Se dicimos que Tolos Aldea tivo eses problemas, a máis perdeu moitísimas remeiras, de feito, do que a banda de Vavor do ano pasado titular, que habitualmente estaban sempre as mesmas, só queda unha remeira. Digo que si tivo problemas Orio, e outra que aló polo mes de novembro, decembro, tivo ali unha explosión grande coa marcha de moita remeira. Sí, é como un comunicado, é como hai algo interior, pero bueno, parece que cerraron un pouquiño as portas e que lavaron os trapos dentro da casa. Vese que o proxecto de Xavi Zabaleta pois vai collendo un pouquiño o sentido que queren, pero bueno, ao final son 20 remeiras ou 20 remeiros, donde hai pois ao mellor unha traíña femenina, outra masculina, sempre pode haber algún tipo de recelo, as instalacións non é moi fácil ter instalacións para entrenar 40 personas, os horarios, a parte de categorías inferiores e demais, entonces, pues bueno, todo se... Si non se organiza ben, todo se pode enredar un pouco. Xa foi un final de curso raro, porque lembro que na bandeira da Concha anunciouse que Pachi Francés non ia seguir, que el dicía que quizáis non era o momento aceitado de antes de que se celebrase a bandeira da Concha, que o club anunciase xa que non ia seguir. Xa foi un final de curso raro en Orio. Sí, bueno, tamén hai que ver un pouquiño como foi o tema do cambio do ciclo masculino tamén, por bueno, pues o club marca os seus tempos como cree oportuno, e bueno, podemos os adestradores e deportistas podemos entendelo ou non, pero bueno, é a decisión que toma o club, hai que respetarla, punto. Pois terceira xornada de Liga, apertura aquí en Ciérvena, 10ª bandeira Petronor, Ciérvena, terceira xornada de Liga e primeira vez que non vemos unha crono. Ata o momento, primeira e segunda xornada de Liga foi modalidade contrarreloxo, 4 embarcacións, Carreiro 1 Zumaya, Carreiro 2 Astillero, Carreiro 3 Donostiarra, Carreiro 4 San Xoán. Zumaya con 9 canteiráns no equipo titular, case sen rotacións de Quique Manterola, 3 trocos, os 3 na banda de estribor. Astillero coas 3 galegas na tripulación titular, simplemente un retoque fixo adestrador de Astillero. Están Laura Martínez, Alba Meis e Valeria Suárez. Donostiarra con 5 galegas, as 5 galegas na tripulación titular: Maroño, a patroa, Carlota González, Celia Domínguez, Paula Iglesias e Alba Pérez, que onte non remou e hoxe é titular. 2 retoques en Donostiarra. E San Xoán con 13 canteiráns, esa tripulación que ven na imaxe, 13 canteiráns no equipo que adestra Jereño. Son 2 novidades, unha delas a patroa Inder Paredes hoxe. Sí, se pode ver, ainda non abriron o plano, pero xa como se ve, non? Mira como se ven as marcas, mira como van escalonadas en diagonal, entonces, pues bueno, é un campo donde visualmente non che axuda ou pode se perxudicar. Tes que ter sempre a frialdade, ter as sensacións do bote e non fiarte un pouquiño pola perspectiva visual que che pode dar o campo.
non van aínda 2 minutos de regata e xa Donostiarra está a perder 4 segundos con respecto a Astillero. E xa se ve tamén como marca a Honda, como vai entrando Honda bastante de bastante altura, para estar sin aire como está, pois sí que van a ser ondas moi rápidas. Astillero, por certo, que está remando esta temporada cun bote de Santoña, cedido por Santoña. Tiña un de Vilaxoán o ano pasado, este ano un de Santoña. Sí, despois do percance que pasou aí. Un accidente, algo por marzo, sí, un accidente entrenando, e bueno, pues ao final hai que axudar un pouquiño entre todos, e aí están, no mar, que é o importante. Aí temos esa tripulación cántabra con 3 remeiras galegas. Unha delas foi fichaxe este ano Valeria Suárez. Sí se ve aí por dentro un pouquiño do que é o porto de Bilbao, sí se ve un pouquiño máis en calma, pero aí na parte casi da costa, aí na entrada da bocana da ría, o vento sempre suele andar un pouquiño redante, e pode ser que vexamos ao largo da mañán, tanto nas mulleres como nos homes, como pode cambiar un pouquiño a intensidade ou a dirección do vento. É máis ben un vento de verán, un vento de costa, pero bueno, neste tipo de igualdades ou neste tipo de deportes pode marcar sempre unha pequena diferencia a favor ou en contra de calquer equipo. Un día non lle colle aínda a onda de calor, porque para dentro de 2 días sí que dan 36 e 37 graus de temperatura. Oxe, aínda non, creo que se andaban polos 26 graus, máis ou menos 26, 27 graus. Comentábame esta semana Dani que cando pega moito calor neste campo de regatas, por onde está colocado xeográficamente Ziérbena, entre os picos dos montes, entre toda esa zona portuaria, a veces o calor provoca moitos refachos de vento. Moitas veces moito vento provoca o calor. Sí, é que nesta zona, aí ahora mismo hacia onde van casi dereito que a costa de Guecho. Entonces, pues aí entre Guecho, Santurchi, o que Ziérbena, incluso collendo parte da... Hai unha advertencia, algún equipo ou algunha zodia que sigue o adestramento do equipo antes de... Sí. Tesquir un pouquiño o sentido contrario ao avance da regata, ou que son as zodias dos adestradores, xa en todo momento teñen que estar parados ou bastante alonxados do campo de regata. Pois comentaba Dani que en días de moito calor ollo este campo de regatas que podía provocar sorpresas entre quentas. Sí, o que se decía, aquí por exemplo xa se ve un poquinho máis de onda. Mira esa onda que leva por exemplo Astillero na proa, mira que alta é. Veñen casi 3 seguidas, esas 3 ondas si as poder acoller a favor, marcharíase seguramente. Duelo Astillero-San Xoán ata o momento. Astillero Carreiro 2, San Xoán Carreiro 4. Lembramos que neste campo de regatas non se permite a entrada libre na liña de meta, teñen que respetar os seus carreiros. E Astillero mantendo 2 segundos sobre a tripulación de San Xoán e 4 sobre Zumaya e Donostiarra. Non se permite porque nun dos extremos, se ti vas ao sitio opuesto, pues acortarías distancia, facerías menos metros. Aí vemos como se preparan xa Astillero. É fundamental tamén virar ben e salir con un pouco de velocidade para poder empezar a montar un ola tras outra. Importante nestes primeiras 10-15 paladas o bote lanzalo en velocidade para poder empopar. 5.32, danlle 5.32 a Astillero, sacándolle 2 segundos a San Xoán e 4 a Donostiarra e Zumaya. Temos moita historia aquí nesta quenda, a presenza de San Xoán, despois dunha longa travesía de 8 anos sen estar en ACT. Foi un club que marcou unha época, aqueles 5 anos consecutivos gañando Liga e Concha, e que despois chegou a estar un par de anos sen sacar traíña. Sí, ahora, sin embargo, fíjate, ¿no? A cantidad de canteiráns que ten. Bueno, é un pouco moi pequeniño, pero sí que estará tamén moi rodeado do que son varios barrios de pasajes, o que Trincherpe, o que San Pedro. Entonces, pues bueno, ao final tamén hai que ter en conta de que o que en San Xoán, pues poucas cousas máis hai que o remo. O adestrador de feito ten as 2 fillas remando aí no bote. Mira que onda vai a coller ahora Astillero.
aí nesa parte inicial do segundo longo, como son bastante altas. Bueno, queda Zumaya descolgada, queda Donostiarra descolgada e aí o duelo entre Astillero e San Xoán. E Astillero como se moveu do campo regatas, pero Astillero despois terá que botarse un poquinho a babor para entrar pola súa calle. Vemos a tripulación cántabra e aí na parte dereita Zumaya. E lle sucedeu algo parecido do que falábamos con San Xoán. Tamén é unha tripulación que hai moitos anos gañou a Liga durante un par de anos seguidos e despois tamén estivo 3 anos sen sacar traíña. Si mira a Rúa 4, como pouco a pouco vai marcando. Mira onde que leva ahora mismo aí San Xoán a dereita das imaxes, como parece que levanta un pouquinho máis. E se San Xoán se pega o máximo posible a babor, entrando xa dentro do espigón, posiblemente sea o gran favorito para levarse a quenda. Que por vez primeira en regata acaba de colocarse por diante de Astillero. Sacáballe un segundo. Están aí, aínda que cada un vai por unha zona, unha máis pegada ao carril 1, outra máis cara ao 4. Pero a pouco máis de 700 metros da liña de meta, igualdade San Xoán-Astillero. Un pouquinho máis pegado, tendría que ir San Xoán ao que é o espigón para buscar un pouquinho que é o sentido do avance da onda. Donostiarra que non se descolga e agora está se metendo aí a 3 segundos. Chegou a estar a 4 ou 5 segundos. Sí, ao final nunha regata de mar sempre dá moita máis alternativa, non? Si eres quen de poñer o bote en velocidade, coller unha onda e logo encanar unha onda coa outra, ao final faz moitísimos metros en moi pouco tempo, ganas moitísima velocidade. E Zumaya, que onte foi quinta clasificada, cerrando esta quenda. Pero bueno, esta quenda prácticamente para definir o que é o último minuto, definirase casi no último minuto, na última onda, e bueno, si ben é certo que tanto Donostiarra como Zumaya van un poquinho máis por detrás, necesitan un poquinho máis de reacción. Fíjate, Astillero que vai un segundo por detrás de San Xoán, vai ahora mismo catamarán paralelo e parece que San Xoán vai moito por detrás. Pero son agora 2 segundos que lle saca San Xoán a Astillero. Nos enganchou Donostiarra, ves aí perfectamente como abandonan esa zona central. Esta tripulación con 13 canteiráns no equipo titular. Aí ves un poquinho a marca de estribor como lle costa acabar atrás. Vaya pobre chavala de, bueno, posiblemente polos cambios de ritmo que ten que incidir ela, ou se la marca da traíña, seguramente este pagando esforzo e bueno, ahora mismo é o momento máis duro dun remero, donde tens que darlle a volta á cabeza, donde o sufrimento tens que relativizalo como que podo, non sufro tanto, vou ser capaz, porque se non lle das volta á cabeza nese momento, pois baixo o rendimento moitísimo. Vai ser unha champa final de un onda. Sí, igualadísima entre San Xoán e Astillero. Malgastou eses 2 segundos que tivo de vantaxe a tripulación de San Xoán. Aí vemos a Lara, patroa de Astillero. Igualadísimas as dúas embarcacións. Tamén se mira que curioso, veuse agora tamén a marca de estribor de Astillero, como tamén iba un pouquiño máis a destempo que a marca de babor. E bueno, mira como se ve o sesgo do campo. Sí, como parecía que lle sacaba moitos segundos a Astillero. E, sin embargo, van igualadísimas as dúas embarcacións. Astillero. O último tramo foi quen de remontar. Con 10.59 Astillero. A 1 segundo chega San Xoán, a 5 Donostiarra e a 7 segundos Zumaya. Aí o esforzo da tripulación cántabra de Astillero. Astillero que foi terceira na primeira xornada de Liga, onde, sin embargo, foi sexta clasificada en Bilbao. Unha tripulación que eu creo que está chamada a estar aí nese cuarto, quinto posto. Sí, alterna, por exemplo, en o que foi en Madrid anduvo moi ben, e bueno, un equipo
a min gustame como rema, vai, bueno, é un equipo tamén moi guerrero, moi peleón, e bueno, se ve agora que acabou, pues, francamente ben, e bueno, a San Xoán fixo un pouquiño longo o segundo longo. Pois vencedora, primeira quenda en Fiérvena, bandeira Petronor, Astillero. A 4 de San Juan, a 5 Astillero. Venga, Fiérvena, 10ª bandeira Petronor, terceira regata da tempada. Celebrouse esa primeira quenda con vitoria de Astillero cun tempo de 10 minutos 59 segundos e as 4 embarcacións que van sair agora, Tolos Aldea, Ibaica, Arraun e Orio. Todas, porque al final a contrarreloj como que no te mides tanto, te vas más indecisa, por así decirlo, pero bueno, ya era hora de que fuera una 4 calles. ¿Y cómo has visto la regata en este campo que es un poco, ¿no? Que engaña un poco? Está muy girado, muy sesgado, entonces al final por muchas, o sea, te tienes que fiar de las referencias que te den por el pinganillo, porque al estar tan sesgado al final parece que estás delante, pero en cuanto giras ya no estás delante, o sea que bien, muy bien. ¿Qué tal estaban las condiciones ahí afuera? Bien, aquí no está tanto, pero allí en cuanto sales del rompe empieza a elevar un poco la ola más larga, cada 5 segundos así, pero bien, bien. Lara, ¿qué tal estáis llevando pues este primer año aquí en la élite? Segundo. Bien, a ver, con más decisión, digámosle. ¿Pero estáis sorprendidas del nivel que estáis dando o viendo cómo está yendo la liga hasta ahora? No, a ver, el año pasado quedamos quintas en liga, este año nuestra meta era pues no descender, ir al playoff e intentar estar más arriba que el año pasado. Ayer no hicimos buen papel y queríamos demostrar un poco que podemos hacer mejor papel que ayer y eso hemos hecho. ¿Y qué objetivos tenéis para este año? Bien, como te he dicho, eso, de momento mantenernos y cuanto mejor en tanda de honor, claro, todas queremos estar en tanda de honor, ya sabes. Lara, a disfrutar, a ver qué pasa en esta tanda de honor. Gracias. A patroa de Astillero, decía segundo ano, ascenderon hai 2 veráns. O ano pasado foron quintas clasificadas, o ano pasado aquí en Fiérvena foi terceira clasificada Astillero. Logrou na tempada como maiores resultados 2 terceiros postos. Un deles foi neste campo de regatas, en Fiérvena. Tolos Aldea, Ibaica, Arraun e Orio. Orio Carreiro 4, Arraun Carreiro 3, Tolos Aldea Carreiro 1. Das 4, a máis feble é a embarcación de Ibaica, Madalen. E veremos se hai capacidade de sorpresa para Arraun Lagunac. Sí, está bastante complicado, é un equipo que rema moi ben, leva moitos anos xuntos, ademais. Estáse vendo que os retoques que fan por, bueno, 2-3 retoques cada ano, entonces, por, bueno, sempre se resinte bastante menos o que é o proxecto. Parte un equipo moi fuerte tamén, bueno, pues bastante fiable ou homogéneo en canto a velocidade ou a hora de competir, pues sempre ten un rendemento mínimo moi alto, entonces obligache a facer as cosas prácticamente perfectas para ter, cando menos, unha pequena opción de poder ganarlle, non? Víamos aí a embarcación de Tolos Aldea, da que falábamos antes, que tivo problemas para adestrar, que está en época de reconstrucción, porque tivo moitísimas baixas. De feito, 2 das mellores marcharon para reforzar a líder e campeón da Liga, a Arraun Lagunac, unha delas a Patroa, un equipo Tolos Aldea que o ano pasado foi segundo clasificado, 2 bandeiras. No 2024 foi tamén segundo clasificado na Liga con unha bandeira. Aquí está Arraun Lagunac, a gran dominadora, o equipo que adestra Juan Mari Echave. Temos unha galega, a Bea Piñeiro. Sí, tamén, por exemplo, unha das cousas que ahora está se vendo o traballo na oscuridade das categorías inferiores é a grandísima canteira femenina que ten Tolos Aldea. Leva moitos anos en categorías inferiores de bateis, pues, sacando bons resultados, sacando sempre barcos no Campeonato de España, e ao final, pues, mira, fai un cambio de ciclo, volve tirar outra vez de canteira, e o proxecto da Traíña sigue totalmente inquebrantable. Si ben é certo que tamén, pues, todo eso obedece a unha mentalidade que as rapazas están remando ou formándose ou competindo en categorías inferiores e sempre coa mira, ilusión ou obxectivo de nutrir a Traíña de remeiras. O obxectivo das rapazas é remar na Traíña do Pobo, non? Entonces, pues, bueno, todo eso
vaise creando unha simbiosis, vaise creando unha tendencia interna dentro do club e dos deportistas que ao final fai que o proxecto desde arriba hasta abaixo ou desde abaixo hasta arriba sempre estea moi ben armado e moi cheo de xente. As dúas embarcacións que compiten nesta quenda con menos canteirán son a Raun Lagunac, que ten 4 no equipo titular, e Orio, que ten 5. Bueno, distintas ideoloxías, non? Si ben é certo que Orio, por exemplo, pois, bueno, un equipo que sempre alardeou de canteira e demais, pois, bueno, pois, hai veces que ou ben porque non salen rapazas da canteira ou ben porque a tendencia agora pois fichar, pois, bueno, cambia un pouquiño a ideoloxía, non? Onte comentábamos que tanto en categoría masculina como femenina Orio vai ao límite sempre. Colocan o mínimo exigible por regulamento de canteiráns. Que extraño, non? De cando eran, pois, bueno, clubs que alardeaban e que decían, e, bueno, pois, ao final, pois, bueno, hai que botar un pouquiño tamén a vista atrás, e cando decían de que a traíña femenina de Galicia era unha selección, cando era unha mistura entre Samertolameu e Cabo, pois tampouco non era tan selección, ou polo menos, cando menos, era unha selección exactamente igual que a que pode ser a Raun agora, ou Orio, ou demais. Entonces, bueno, sempre son o mismo, un pouquiño son un pouquiño reivindicativo, pero molesta porque, bueno, pues cando Galicia dominaba, pois sempre tiñamos ese karma ou esa impronta de que non, que é unha selección, Por bueno, pois agora hai 4 ou 5 canteiráns e hai clubs de canteira que están pasando por non alinear canteiráns, e bueno, tampouco se pode achacar que sean canteiras, non? Que a Raun é unha selección o ano pasado arrasando como arrasou na Liga, gañando a bandeira da Concha como a gañou. Este ano, por exemplo, a súa rival Tolosaldea levoulle a Nagore Osoro, a Patroa e a Nerea, que eran das indiscutibles, das máis fortes, das máis importantes dentro da tripulación de Tolosaldea. É unha selección que vai incluso verán a verán pois debilitando o rival con fichaxes. Pero que non é malo. O que acabo de decir non é que sea malo. Ti podes ter unha ideoloxía ou podes ter unha forma de proceder, de acordo? Pero cando ti actúas dunha maneira a posteriori, non digas anteriori de que tal equipo pois fai as cousas mal ou non está facendo as cousas ben. Ao final, estamos nun mundo globalizado, estamos en deporte onde o importante é o resultado, entonces, pois, bueno, a xente ficha, que non pasa nada, fichas cando un remero ou unha remeira quere ir a ese club, porque se ese remeiro ou esa remeira non quere ir, o club fichador non pode fichar ese remeiro porque non lle vai a ir. Pero bueno, non é nada malo, o sea, ao final o importante é que, mira, estén as traíñas no mar e que, ao final, pois, os clubs hainos de canteira, clubs vendedores e clubs compradores e clubs que, bueno, por van a fichar. Poden, e fan, punto, non pasa nada. Vamos a ver ahora, a ver si hai unha alternativa, por lo menos a Raun, para que se poña un pouquiño máis interesante a Liga, non? O ano pasado gañou 12 de 16 regatas do calendario. Só lle escapou un 3 que gañou Tolosaldea e unha que gañou Orio. Tolosaldea Carreiro 1, Ibaica Carreiro 2, a Raun Carreiro 3, Orio Carreiro 4. Tempo de referencia, anda polos 11 minutos, marcou 10:59 Astillero. A apertura da quenda de honra, 10ª bandeira Petronor, estamos en Ciérvena. Vamos a ver un poquinho como se desenvolve Tolosaldea, non? Donde os últimos 2, 3, 4 anos era un equipo que por lo menos a favor de Ola, era un equipo moi rápido, onde lle puña as cousas moi difícil a Raun. Non sempre pues lle daba para ganar, pero por lo menos para estar un poquinho máis cerca. Si ben é certo que a mellor, bueno, ainda baixa a marea case hasta as 2:00 da tarde, entonces esa bocana que se ve aí de entrada do porto de Ciérvena, pues a calle 1, a calle 2, no largo de volta non pode ser, non debería ser a máis propicia, pero bueno, hai que remar e ao final vamos a ver que é o que pasa. Polo momento, champa inicial, case que un minuto de regata. Ibaica e a Raun, Tolosaldea un segundo, diferenzas mínimas, pero Orio, a San Nicolás de Orio, perdendo 2 segundos con a Raun. Raun Lagunac, un equipo que nos últimos 2, 3 anos tamén é un equipo que suele salir moi fuerte para romper la regata, despois manexala desde adiante. Si ben é certo que cando non se vai no primeiro longo
está un equipo a par, sí que ten incluso tamén esa madurez competitiva como para saber leer que é o que lle pide o bote, que é o que pide a situación, que é o que pide a regata. Entonces, ainda así, se non é capaz de romperla de inicio, ten a frialdade, ten o traballo e o saber estar de poder manexar despois a regata tamén no último longo indo a par con outros equipos. Que nese longo de volto que comentas, ten moitas veces, moitísimas veces, esa calma de decir tranquilidade que vai chegar o momento. Eso é que moitas veces de feito, cando vas nunha regata non vas a tope toda a regata, ainda que parece que vas a tope, si vas casi a tope, pero hai momentos nos que non lle podes dar máis porque o bote non vai a coller máis velocidade, entonces tens que guardar ese pouquinho de enerxía para cando o bote si agradece meterlle un punto máis de potencia ou de velocidade, o bote vai desarrollar esa velocidade. É un pouquiño, pues, bueno, xogar coas sensacións e saber manexarte ben. Primeras referencias, Orio empeza a quedar descolgada, móvese a 4 segundos de Arraun, Ibaica e todos os aldeas seguen na pelexa. No vento tamén, como se ve un pouquiño máis así eses pequenos destellitos de sol, como xa se ve un pouquiño máis o vento, non? Na previsión dá un pouquiño vento a máis. Si ben é certo que a partir de cando acaben as rapazas e empecen os homes, si que dá un pouquiño máis o vento, non? Pero o que decías ti de Dani e bueno, por estar adestrando aí moitos anos, pois todos sabemos que nesa zona da bocana da ría do Nervión, ou desembocadura do río Nervión, por bueno, sempre anda o vento con este tipo de calores, sempre anda o vento un pouquiño itinerante, vai po leste, vai po sur, vai po norte, levántase, calma, anda un pouquiño xoguetón. A champa inicial, por certo, foi moi semellante a da quenda anterior. Deronnos unha referencia onde os tempos de Arraun eran case que calcados os de Astillero. Sí, pero bueno, nunha regata de mar para arriba sempre pues, intentas non perder para despois acabar con un pouquinho máis de enerxía no largo de volta, poder dar esos pequenos cambios de ritmo que che permiten coller a velocidade da onda que che ven a fogo. Os segundos agora de diferenza, Arraun Laguna Castillero con 3 minutos e medio de regata. Por certo, está aguantando moi ben a Madalen de Ibaica. Sí, pero por exemplo, si miramos o tempo de Astillero, fixo casi o mismo tempo a favor que en contra. Fixo 5.32 na Ciaboga, fixo 5.37 despois en meta. Como vai a mellor con 2 segundos Arraun Laguna solo con Astillero, igual, si ben é certo que parece que o mellor momento pode estar afectando un poquinho este primeiro longo, pero o segundo longo tanto de San Xoán como de Astillero foi bastante bo, en canto a parcial dun largo individual. E Orio quedando completamente descolgada. Luego se ve un poquinho máis a ola, un poquinho máis rota, un poquinho máis... Tamén hai que fixarse un pouquinho a veces nas zodiacs ou nos veleros que se ve así un pouquinho a trasfondo, si ves que pues, salta moito ou bota moita espuma pola proa, ao mellor ao navegar indícache que, bueno, pues hai un pouquinho máis de ola máis rota e estase levantando un pouquinho de vento. Mira, Orio último ahora mismo, Sí, perdendo moito tempo. Feito, mira, con peor tempo que Donostiarra e Zumaya. Sí. E a líder da Liga. Esa onda que levaba ahora mismo aí a unha proa moi alta. Fixo só 3 retoques Juan Mari e Chávez, un deles foi a patroa, cambiou a patroa hoxe a Arraun. Non está Nagore Osoro, fichase esta tempada, está Amaya Eguren, preparadas para virada. Pois vai andar casi no mesmo tempo. Sí, 5.32 marcar Astillero, non vai andar moi lonxe dese tempo Arraun. Un poquinho aberto Arraun na virada, un segundo, 2 mellor. 5.31. Pasouse tamén Ibaica, mira hacia a boga de Tolosa como adiantou a Ibaica e saleu casi medio bote por detrás de Arraun. Pois varios apuntamentos dese primeiro longo. Primeiro, o tempo de Arraun moi semellante ao de Astillero. Ollo con Astillero que fixo un longo de volta aí de man a man con San Xoán. E segundo, comentaba o Toni, nese duelo Tolosa aldea Ibaica, quedou Ibaica, perdeu segundos, segundos. Debe ser, por exemplo, a un Orio que vai por un xiño de ritmo, non é que sea malo,
pero sí que as condicións das ondas que se ven agora un poquinho a favor no segundo longo, pois hai que ir un poquinho máis altos de ritmo, pero bueno, xa se quedaron no primeiro longo e ahora ainda por encima o que é a distribución das calles no segundo longo, Orio vai a verse totalmente descolgado, cando non vai tanto, si vai descolgado obviamente, porque vai último, pero non vai tanto, entonces esa cabeza pues vai a funcionar, mira, vai a 5 segundos e vai que parece que vai a 20, entonces pues bueno. Completamente fora de regatas a tripulación de Orio, a San Nicolás de Orio, o novo proxecto de Zabaleta. Si me extraña un pouquiño que, por exemplo, sendo unha regata en mar aberto, que Chave pues xogara cos patronas un pouquiño dentro do papel, e sabrá mellor o que ten, un pouquiño a contra, non? Donde Nagore Osoro, pues, bueno, Onda Resa é moi acostumada a patronear en Onda, pues bueno, se decantara por Osoro, por Nagore onte en plano en Bilbao, e que se decantara por la rapaza esta hoxe en Malaberta. Estábamos vendo as referencias de Arraun coa quenda anterior. Hai medio minuto só había un segundo de diferenza entre Arraun e Astillero e San Xoán. Agora xa se movían con 2 segundos de vantaxe Arraun. Sí, pero os últimos 2 minutos de Astillero foron moi bons, foron moi bons. Porque non considero que San Xoán perdera moitas prestacións, e foi quen de remontar os 2 segundos que traía por detrás. Mira, ahora leva 4, pero San Xoán, por exemplo, sí que vai ahora mismo a 4 tamén. E Astillero. Tolosaldea que está a 2 segundos e agora a 1 segundo. Dicíamos que cando hai regatas de mar, Tolosaldea adoitou a temporada pasada a plantexarlle batalla a Arraun, ás veces gañaba, ás veces non, habitualmente non, pero sí que estaba na batalla e agora acaba de colocárselle só a 1 segundo. Sí, eso indica tamén o traballo que fai o Llarvide, o adestrador, pues, sendo un equipo de interior, un equipo de río, como se desenvolve tamén en mar aberto, non? Pues un tío que foi patrón de San Pedro durante moitos anos, durante a época dorada, e bueno, pues vese que o ten, sendo un patrón de San Pedro, pues teno moi fresco, que é o que necesita un bote, e sabe transmitirlo moi ben as rapazas, porque a favor de Ola é un equipo francamente espectacular. Que unha tripulación Tolosaldea que no que na clasificación está a 5 puntos de Arraun, porque cometeu un erro nunha das viradas na regata de Madrid, e iso penalizoulle moito, porque foi quinta clasificada ese día, na última virada. Bueno, un poquinho, pues un erro, sempre hai que ver os erros en global, pero bueno, en particular un pouquiño da Babor 6. A Babor 6, cando é nunha ciaboga, ten que estar pendiente de que o mástil da boia non golpe no barco ou nun remo, e sobre todo vixiar de que o remo da proeira, mentras está facendo a maniobra de ciaboga, non se queda enganchada no mástil. Entonces é un pouquiño, ten que botar un pouquiño a vista a proa para recoller un pouquiño o remo da proeira para que non enganche no mástil. Ese foi un pouquiño que pasou. Unha experiencia, rapazas, pues bueno, pasei os homes tamén, eso ao final, pues con regatas se mellora. Aprendizaxe da vida. Totalmente. Entonces, bueno. Vimos que viño unha onda por detrás de Arraun, colleu unha perfectamente e saca agora 4 segundos a Tolosaldea. Sí. Ese sí que marca un punto de inflexión na regata esa onda, porque a partir de agora está moito máis protegido o campo de regatas. Sí, un poquinho tamén neste tipo de condicións, por bueno, aproveitar ese punto que che dá o campo de regatas dunha onda que che apareceu nese momento no teu carreiro, aproveitar e sacar o máximo rendemento, non? Poder sacar un segundo máis ou 2 ou que sea, e decantar un poquinho o balanzo ao teu favor. Si vai demostrar esta terceira regata da temporada e esta fin de semana sobre todo, que o da primeira xornada para Tolosaldea foi un erro que cometeu en regata e que vai a estar aí loitando outro ano máis por ser segunda e tentar darlle batalla a esta que logra a terceira vitoria da tempada. Un tempo de 10:48, máis 6 Tolosaldea, que rebaixou o tempo de Astillero. Non nos rebaixa a tripulación de Ibaica, que vai por enriba xa dos 11 minutos. Repite Astillero o terceiro posto da semana do ano pasado en Ciérvena.
e derradeiro posto para Orio, que chega a 23 segundos. Sí que tamén, por bueno, hai que fíxate que que se fixa a xente tamén como Arraun virou un segundo solo mellor que Astillero, non se aprecia prácticamente vento, pero xa o bote, o sea, o campo xa no primeiro longo xa se está transformando en un campo lento a medida que está pasando a mañán. Ese pequeno vento, esas pequenas destellos de sol que pegan por esas mini olas que se encontran, xa como no primeiro longo xa prexudicou a Arraun, e no segundo foi que han de meter 8 segundos a Astillero. É que mira, estaba vendo así os cálculos agora. Astillero fixera 5.32 e 5.27, Arraun 5.31 e 5.17. Esos 10 segundos, pues bueno, ainda que sea inapreciable, ao final o vento sempre son 5 minutos, 1389 metros, é un pouquiño de vento que te encontras en contra un 2-3 km por hora ou un 2-3 km por hora a favor, sempre decanta un pouquiño a balanza. Pero bueno, nada que objetar, que seguramente sin ese vento, pues bueno, igual ganaría de igual maneira. A ledicia de Amaya e Guren, a patroa Ose, está a gran derrotada a tripulación de Orio, que vai quedar no derradeiro posto. Despois de ser segunda na primeira xornada de Liga, cuarta na segunda xornada de Liga, o seu oitavo posto para Orio. Sí, ao final, pues bueno, tamén é a primeira doble xornada, pois ao final sempre pode prexudicar un pouquiño, non asimilas ben estes cambios de temperatura tamén tan bruscos. Sempre que pases dos 32, 33, 34 grados e pasas por encima do 85, 90% de humidade, sempre dependes un pouquiño de como sea o descanso. As noites, por exemplo, por encima dos 22, 24 grados é moi complicado descansar. Bueno, para todas igual, pero hai xente que lle pode prexudicar máis ou menos. Si pode ser unha das razóns. Todos os xeitos, estamos aínda moi no inicio de tempada. Estes son os tempos 10.48 a Arraun, lonxe do que é o récord do campo de regatas que está en posesión de San Xoán dende o 2014, con 10.29. Orio, oitavo clasificado. Digo, primeiras sensacións, 3 regatas a de tempada. Teño a sensación de que en categoría femenina vai haber menos sorpresas que na masculina de sorprender o líder. Como que dá a impresión de que aquí só está Tolosaldea con capacidade de sorprender a Arraun. E na masculina poderíamos decir que Donostiarra, o Gaibaixa o demostrou, Fiérvena ou algunha outra podería sorprender a Orio. Pero aquí dá a sensación de que como que hai moita diferenza. Non é que haya moita diferencia, sí que hai unha estabilidade. Hai unha estabilidade no rendemento, sempre pois o que falábamos antes da Arraun, que si é quen de romper a regata no primeiro longo sabe manexarse moi ben con 2-3 segundos de diferencia, pero tamén si vai a par quen de saber manexar a regata para ir metendo segundiño, metro a metro e decantar a balanza. Pero bueno, 10-11 segundos si é moito a dous longos, si é moito. Comparativamente serían 20 segundos cos homes, pero bueno, 8-10 segundos sempre son asumibles. Un enganchón, o que pasou con Tolosa e demais, pero bueno, sempre pode haber un poquinho de alternativa, pero sí que se ve un equipo moi fiable. Tolosaldea onte foi segunda clasificada a 6 segundos, o se repite, segunda clasificada a 6 segundos. Esta era unha das grandes novidades na tripulación titular de Juan Mari Echave, a patroa, o cambio de patroa de sábado a domingo. A Arraun Lagunac viron na clasificación, xa lle saca 6 puntos a Tolosaldea. E como que con 3 regatas xa a clasificación vai collendo a forma agardada. Arraun líder, Tolosaldea segunda, Astillero xa está terceira clasificada. Despois tamén ese tipo de na clasificación, esa ventaxa que pode sacar na clasificación. Despois si en 3-4 xornadas xa tes 7-8 puntos, pois é moi difícil quitarche puntos. Por qué? Porque ti faz 2-3 cambios, oxigenas un poquinho a xente, pasas de ganar unha regata a quedar segundo ou terceiro, e cando metes o equipo titular, pois bueno, sempre vas metendo, perder segundos nunha xornada ou minimizas, e noutra xornada volves a incrementar a diferencia. Dime. No, ia dicir que falando da zona baixa da clasificación, que é o que lle pode interesar
as embarcacións galegas femeninas cara ao playoff, a ver se tamén hai como unha pequena fenda de Zumaya e Donostiarra. Xa empezan a perder moitos puntos e semella que estas dúas van ser as que loiten por non descender, por unha praza que implica perder a categoría e outra de playoff. Sí, bueno, tamén está... Pues bueno, pues... Está San Xoán e Orio, pero... Bueno, San Xoán é que xa lle saca 7 puntos a Donostiarra. E Orio hoy. É un poquinho pues, o mismo do liderato, ¿no? Pues chega un punto no que o que interesa para os que aspiran ao playoff é que haya guerra entre as 3-4 últimas, ¿no? Porque así non pode haber tanta rotación, castíganse máis a nivel físico, pero bueno, creo que a evolución dos equipos galegos este ano pasar de 4 longos a 2 creo que pode ser un avance notorio. Veremos si somos quen de ascender. Ven con Chapela, con Perillo, con Amegrove, que están, pues bueno, moi cerquiña unhas das outras. A regata de onte Amegrove estuvo moi encima de Chapela, así que ganou Perillo por 10 segundos, falo así de memoria, pero bueno, a regata foi bastante igualada. Onda Ribia parece que está dominando un poquinho a Liga ETE. E bueno, pues veremos si este cambio de 4 dos largos das galegas nos dá un poquinho de polo menos de condicións para ser máis competitivas. Perillo fixo un proxecto con a Cervi de moita ex remeira de Cabo con experiencia aquí nesta liga. De Donostiarra tamén. Donostiarra que lle dan bueno, un salto de nivel moi importante esa embarcación. Sí, ao final pues, todas estas remeiras ou remeiros que en algún momento pues, competiron na primeira división, no que se chama primeira división, na CT ou na Euskotren, pues, ao final teñen un punto máis, ¿no? Un punto máis competitivo, un punto máis mental, un punto máis técnico. Pues, ao final pues, non é o mesmo xogador de segunda ref ou de primeira ref ou segunda división ou de primeira, non é o mesmo. Vimos que a patroa de Tolosaldea, Nerea Pérez, segue sendo líder da clasificación de patroas. Esta é a champa final, momento da chegada á liña de meta da embarcación líder Donostiarra Lagunaco, equipo de Juan Mari Echave. 3 regatas esta temporada, 3 vitorias, pleno absoluto ata o momento. Non iban moi confiadas. A parte iba a comentar antes que faltando 2-3 minutos hubo un momento que a patrona pois dou como un pequeno tirón de orellas a todas, non? Como tranquilas, como sigue remando, sigue non sei que, non iban con moi boas sensacións. Que imaxe máis curiosa da nada máis cruzar liña de meta que unha das marcas pregunta Astillero. Sí. Entonces, cando preguntas así é porque, bueno, as sensacións dentro... O adestrador apreta dende fora. Sí, apretamos e aparte, pues bueno, ti tamén como remeiro, como remeira tamén vas notando de si estás, si o bote vai correndo ou non vai correndo. E seguramente, pues bueno, claro, elas in situ non saben tampouco a incidencia que pudo ter o vento, non? Entonces nos desde aquí vémoslo un poquinho máis fácil, un poquinho máis nítido, pero seguramente que Xavi lle dixo a un segundo Astillero apretar. Entonces disti é o vento ou é que non estamos de todo solventes? Foi moi curiosa aí a reacción de Xubane, a marca de Babor, nada máis cruzar a liña de meta, dicir en alto para que se enterase todo o bote Astillero, preguntando se rebaixaban ese tempo, ese 10:59 de Astillero. Rebaixaron, que xa comentamos que no longo de volta foi entre 10 e 11 segundos máis rápida a Raúl Laguna que a embarcación cántabra de Astillero. Onte subiu un Nagore Osoro para recoller a segunda bandeira da tempada e hoxe sube a Maya Eguren para recoller a terceira bandeira da tempada para esta tripulación. Un proxecto totalmente exitoso, A verdad que leva uns anos donde foi quen de pelexar con outros proxectos emerxentes, como pudo ser Tolosaldea, como pudo ser tamén Orio. Entonces Donostiarra tamén tuvo un momento aí de estar segunda, terceira. A verdad que moi longo, moi dilatado no tempo e bueno, pues ao final están sacando moitísimo fruto. Vai camiño de conseguir neste 2026 o seu quinto título de Liga. Non van ser 5 consecutivos como conseguira no seu día San Xoán, porque escapoulle un no 2022. No 2022 fora Orio campeón e meteuse aí
dese reinado desta tripulación de Donosti Arraun, pero sí, quinto título consecutivo que salvo sorpresa vai conseguir, non consecutivo, quinto título que salvo sorpresa vai conseguir neste 2023-26. Esta é a 10ª bandeira Petronor, esta é a terceira victoria da temporada de Arraun Lagunac, líder da Liga Euskotren.